Ben, boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, señor conselleiro. O primeiro que lle teño que decir, señor Rodríguez, yo digo nesta tribuna e yo digo solemnemente, é que se este fose o goberno, un goberno normal, o goberno dun país normal, vostede tería que ter comparecido hoxe a petición propia diante do despropósito e do fiasco das reválidas, sobre todo no fracaso da súa aplicación, das reválidas LONCE. Eu creo que cando menos podemos recoñecer que o que ten acontecido estas últimas semanas non é un feito normal e, dende logo, é un fito educativo, desgraciadamente, un fito educativo no noso país. Porque vostede, señor conselleiro, é o responsable do peor que lle pode pasar a un sistema educativo. O peor que lle pode pasar a un sistema educativo é que perda a confianza das familias. E vostede non ten a confianza das familias. A Administración Educativa Galega non ten xa a confianza das familias galegas, porque as familias non creeron o seu relato, non creeron os seus argumentos, e non o fixeron porque vostede lles mentiu gravemente. E iso é algo imperdoable, porque o principio de confianza é o principal principio que ten que ter un sistema educativo, porque as familias deixan aquilo que máis queren, os seus fillos e as súas fillas, nas mans da Administración Educativa, confiando en que todo o que se fai na escola é polo ben dos seus fillos. E non foi así neste caso. Eu teño que decir tristemente, non se actuou pensando no ben dos nenos, das nenas e das familias. Polo tanto, vostede quebrou o primeiro dos principios dun sistema educativo, o principio de confianza. Vostede levou as familias ao extremo de ter que exercer a desobediencia. Até ese límite chegamos. Levou as familias á situación de verse na obriga de ser insumisos coas súas reválidas porque eran unhas probas evidentemente agresivas, injustas, inútiles e, sobre todo, antipedagóxicas. E este erro, señor conselleiro, dende o meu punto de vista, é absolutamente imperdoable. Eu hoxe non vou a discutir aquí con vostedes sobre as cifras. Vostedes recoñecen que se ten duplicado o porcentaxe de absentismo o día das reválidas, pasando do 20% do ano pasado ao 40% neste ano. As confederacións de asociacións de nais e pais sitúa o rexeitamento das familias a reválidas por riba do 70%, pero, como lle digo, eu non vou a discutir hoxe aquí con vostedes de cifras. Dá o mesmo, dá igual. Dá igual, ademais, porque todos somos coñecedores da dificultade que ten unha familia, calquer familia galega, para non levar aos seus fillos á escola un día laborable. Polo tanto, situémonos na cifra onde nos situemos, é tremendamente meritorio o exercicio de responsabilidade cívica que exerceron as familias galegas. Vostedes fracasaron, señor conselleiro, fracasaron no seu aberrante intento de impoñer a reválidas LONCE. Vostede, señor conselleiro, fracasou personalmente, ademais, no seu chantaxe acometido contra as familias a través de cartas de extorsión enviadas repletas de mentiras, porque non contiñan unha información veraz, que é o que esperan as familias dunha administración educativa. Vostede protagonizou un espectáculo lamentable, nun intento desesperado para non quedar mal diante de todo o Estado, como finalmente fixo. Foi vostede o conselleiro da comunidade cun rexeitamento maior a reválidas de todo o Estado. Mesmo vostede, hoxe, foi desautorizado polo presidente da Xunta de Galicia. O presidente da Xunta de Galicia dixo hoxe que as reválidas eran unhas probas, unhos controis. Creín escoitarlle, dixo exactamente que os controis eran voluntarios, cando vostede nesta Cámara hai 15 días dixo que eran unhas probas obrigatorias. Se contradín claramente, e o presidente o desautorizou a vostede. Vostede afirmou, ademais, nesta Cámara, que as probas carecían de valor académico. En definitiva, toda unha mostra do desbaraxuste o que vostedes someteron ao noso sistema educativo. E en lugar de comparecer vostede aquí para dar conta destos graves feitos, fixo vostede unha xira televisiva e radiofónica, dende logo, eso sí, digna de mención.
Tanto nos medios de Galicia como nos medios de fora de Galicia, foi vostede a estrela do seu propio fracaso. A derradeira delas, da súa comparecencia mediática, foi na televisión galega o pasado luns, o día antes, claro, de empezar as reválidas. Nesa comparecencia televisiva vostede afirmou literalmente que as reválidas eran unha ferramenta para ofrecer unha visión comparativa do sistema. O cito textualmente porque considero que todo un eufemismo negar que as probas serven para comparar aos diferentes centros e definilas como unha ferramenta para ofrecer unha visión comparativa do sistema. Cando menos, permítame consideralo un eufemismo. Dixeron ao mesmo tempo que as reválidas non son para confeccionar rankings, pero sí para ofrecer unha visión comparativa. Dende logo, hai algo aí que non encaixa. Sobrepasaron os límites do pedagóxicamente tolerable. Tolerable para calquera que se defenda e se entenda como un demócrata. Tentaron obrigar aos rapaces e rapazas de 8 anos a realizar unha proba de avaliación de máis de 5 horas de duración. Cando sabemos, calquera que se adique a educación sabe que un rapaz ou unha rapaza desa idade perde a súa capacidade de atención de xeito exponencial a partir da primeira hora de traballo. E vostedes o someteron a unha proba de avaliación de máis de 5 horas de duración. Falou vostede, ademais, da obriga de cumprir a lei. Pero esa lei a incumpen vostedes. Yo vou explicar. O Real Decreto de Reválidas di que estas probas deben ser aplicadas por persoal externo aos centros. E en Galicia, estas probas as aplicaron os docentes dos propios centros, o cal implica un sesgo claramente evidente se falamos dunha proba externa. Vostedes foron os primeiros insumisos coa LOMCE. De xeito claro, porque afirman, enganando as familias, que as reválidas non teñen valor académico. E voulle ler o artigo 20.2 da LOMCE, literalmente, onde se dice: o alumno ou alumna accederá ao curso ou etapa seguinte sempre que se considere que teña logrado os objetivos e alcanzado o grado de adquisición das competencias correspondentes. De non ser así, poderá repetir unha sola vez durante a etapa. E fíxese, dice este artigo: atenderás especialmente os resultados da evaluación individualizada ao finalizar o terceiro curso de educación primaria e de final de educación primaria. ¿Teñen valor académico ou non teñen valor académico? A LOMCE dice claramente que sí. Vostede, sin embargo, di que non forman parte nin tan siquera do expediente. Incumpren as súas propias leis e minten, como fixo hoxe o seu presidente, o presidente Feijóo. Ata ese punto desprezan vostedes, ademais, o traballo dos docentes. Ata ese punto devalúan o proceso de evaluación formativa desenvolvido de xeito sistemático nos centros de ensino. No seu afán, señor conselleiro, por sacar adiante as reválidas a calquera precio, non dubidaron en levar ata o límite a comunidade educativa. Un rapaz de Becerreá foi castigado 2 horas por deixar en branco a reválida, seguindo ademais a vontade e a patria potestade dos seus pais, dos seus tutores legais. Me pregunto, e me gustaría que respondera hoxe aquí, activou vostede algún tipo de mecanismo de investigación para aclarar estos feitos? Por que se obrigou a un neno contra a súa vontade e por que se someteu a un castigo a un neno para obrigalo a facer as reválidas? Quixera que hoxe o explicara. Vostede sabe que todo isto é un sinsentido. Vostede sabe que as reválidas teñen fracasado. Así que vostede, o único que lle queda é rectificar. Eu creo que as familias galegas agradecerían moito un xesto. Simplemente que hoxe vostede subir aquí e dixera: ben, cometimos algún erro, cometimos erros no desenvolvemento da LOMCE, polo menos na aplicación das reválidas, e entendemos que causamos, cando menos, algún tipo de trastorno. E por ese trastorno pedimos disculpas. Sí, a xente precisa que os gobernantes, cando se equivocan, cando menos os recoñezan e expresen as súas disculpas. Eso non vai a resolver o problema. O dano está causado, isto é evidente. A pérdida da confianza da administración educativa, a quebra dese principio de confianza, xa se levou adiante. Pero se vostede pide perdón, cando menos poderá ter un xesto mínimo para recuperar a confianza das familias. Eso, con eso eu me conformaría. Oxe, basta xa de tanta prepotencia, pida polo tanto disculpas e recoñeza
que as reválidas carecen xa de sentido e, polo tanto, non teñan conta os resultados das aplicadas este ano porque carecen de fiabilidade, de valor estatístico, posto que hai moitos centros onde as familias non os fixeron, nuns centros se realizaron cun determinado porcentaxe, en outros nun porcentaxe moi distinto. E, polo tanto, diante desa ausencia de valor pedagóxico e tamén estatístico, recoñeza o seu erro e paralice esta barbaridade. Máis nada de momento. Gracias, señor Vázquez. Para respostar, ten a palabra o señor conselleiro.